Que tal? Moi boa noite e boas festas, porque xa estamos de festas oficialmente en As Pontes. Hai un intre, remataba ese pregón que abría oficialmente as nosas festas do Carme da Fraga, así que a primeira referencia informativa vai para esas festas, como a maioría do contido deste espazo informativo. Benvidos, benvidas, grazas por sintonizarnos. Comezamos falando das celebracións religiosas. A fe, a tradición e a emoción volveron ir onte da man nunha especial misa de novena que rendeu homenaxe á Virxe do Carme no seu día grande. E que, como a cada 16 de xullo, a praza que leva o nome da patroa vestiu as súas mellores galas para acoller un dos oficios relixiosos máis especiais e seguidos desta intensa semana de devoción á Estrela dos Mares. Unha misa das Carmes que volvía a ser multitudinaria e do máis agardada, congregando non só aos fideis habituais das xornadas de novena, senón tamén a moitos veciños e veciñas, deixando pequena carpa instalada na praza para acoller a todos os que quixeron render tributo á súa patroa. Como é habitual, a convocatoria rincaba co rezo do Rosario para seguir coa celebración da Eucaristía e que nesta ocasión se encargou de dirixir o Padre Domingos. Durante a súa homilía, o sacerdote de lectura a uns versículos do capítulo 12 do Evanxelio de San Mateo, unhas verbas nas que se recolle a importancia de manter unha correcta relación con Deus, seguindo a súa vontade, para que todos e todas sexamos irmáns. En aquel tiempo estaba Jesús hablando a la gente cuando su madre y sus hermanos se presentaron fuera tratando de hablar con él. Uno se lo avisó: tu madre y tus hermanos están fuera y quieren hablar contigo. Pero él contestó al que le avisaba: ¿quién es mi madre y quiénes son mis hermanos? Y extendiendo su mano hacia sus discípulos dijo: estos son mi madre y mis hermanos. El que haga la voluntad de mi Padre que está en el cielo, ese es mi hermano y mi hermana y mi madre. Cun discurso moi cercano, fresco e ateigado de agarimo, o párroco brasileiro tamén aproveitou a ocasión desta primeira misa en solitario en terras pontesas para agradecer a acollida recibida nestes días, non só pola comunidade relixiosa, senón tamén pola veciñanza, o que de seguro axudará a que esta sexa a primeira de futuras visitas a terras galegas do Padre Domingos, onde xa se gañou o ser un Pontas Máis. Outro dos momentos singulares da celebración chegaba coa ofrenda floral das Carmes á patroa, que deixaron os seus pés como símbolo de devoción, agarimo e respeto. Con este oficio, As Pontes volve cumprir cunha das súas citas máis arraigadas, consolidando a festividade do Carme non só como un punto de encontro lúdico, senón tamén como un piar fundamental da súa identidade. Iso sí, nos vindeiros 3 días, a programación litúrxica seguirá a ser un dos grandes atractivos, con convocatorias tan multitudinarias como a procesión de baixada das imaxes do Carme de María Magdalena, un evento que arrincará ás 9:30 da noite tras a última novena deste 2026 e que percorrerá a Avenida de Ortigueira e Castelao ata a Praza do Hospital, cunha comitiva encabezada polo equipo pastoral de Santa María das Pontes, a banda de gaitas da Escola Municipal e a banda cultural e recreativa. Como é tradición, neste punto, a Coral Endesas Pontes vai interpretar a Salve Mariñeira e tamén se poderá desfrutar dun espectáculo piromusical, tralo que seguirá o percorrido ata a Igrexa Parroquial de Santa María das Pontes, onde pasarán a noite as dúas imaxes. Xa o domingo, ás 12, arrincará a Eucaristía tamén na Igrexa Parroquial coa música da Coral das Pontes para seguir coa procesión de subida e a ofrenda floral que durante a madrugada do sábado ao domingo se vai confeccionar na Praza do Carme. Como peche o calendario litúrxico destes días, o luns ás 12 na Capela do Carme terá lugar a misa en honra a María Magdalena, un acto que tamén incluirá unha pequena procesión coa imaxe e que despedirá o vindeiro verán o calendario litúrxico en honra á nosa protectora. Outro dos piares fundamentais, outra das patas sobre que se asentan as nosas festas son tamén as celebracións de carácter musical. Programación musical das festas que repasamos a continuación. As Pontes abre esta noite a súa ampla programación musical incluída nas festas en honra a Virxe do Carme. 4 xornadas que van a incluir unha proposta moi extensa de primeiro nivel, deseñada para todo tipo de gustos e que promete ser todo un éxito grazas á presenza de formacións punteiras e do máis populares que abarcan prácticamente todo tipo de estilos. O prato forte desta primeira xornada será o concerto de Duncandú, que botarán dar nuns minutos na Rúa 8 de Marzo. Unha actuación na que Miquel Erenchun vai repasar os 40 anos de éxitos da banda donostiarra con clásicos que van dende 100 gaviotas a Unha calle de
París ou Ojos Negros. Ao seu remate dende as 11:30 e xa na Praza do Carme teremos a primeira das verbenas da fin de semana con todo un referente neste mundo, a Orquestra Panorama, e que tras varios anos de ausencia no programa do Carme volve para a leticia dos xeareiros e xeareiras da formación de Lito Garrido e cun espectáculo non-stop ata a madrugada. A partir desta noite, o ritmo non vai dar tregua cun cartel que se completa con outras 3 verbenas e 6 formacións das mellores neste momento de Galicia. Así, para mañá sábado, tras a procesión de Baixada da Virxe, teremos novamente na Praza do Carme os madrileños La Misión e os Players. O domingo, despois da final do Mundial entre España e Argentina, tocará desfrutar da música dos Satélites e a París de Noia, e o luns, dende as 10:30, a música será cousa das formacións Olympus e do Grupo Origen. E para os que sexan máis de música de mediodía, contaremos con ata 3 sesións vermú, todas elas na Praza do Carme, dende as 2 da tarde, e da man dos grupos La Mecánica, Anta e Pasión. Por suposto, non podía faltar o noso folclore, a música tradicional galega por todo o centro urbano, da man dos pasarrúas que teremos o sábado e o luns a mañá, coas formacións A Xouxere de Roupar, os Feroces da Galgueira, os Trevillas ou a formación de Ribadeume, Canabella. E se falamos de cultura e música tradicional, non nos podíamos esquecer dunha nova edición do Festival Internacional de Folclore, que será un dos grandes atractivos do luns á tarde. Malia que dende as 6:30 xa teremos a oportunidade de desfrutar dun pasarrúas internacional polo centro urbano, o acto central vai ter como escenario un ano máis o Polideportivo Municipal da Fraga. Ali dende as 8 será posible vivir a mestura do baile e música de Galicia grazas á banda da Escola de Música Tradicional das Pontes e do grupo de música e baile tradicional Alxibeira de Narón. Xunto coas danzas típicas de Serbia, da man do conxunto Sumadilla, os sons folclóricos da formación Estampas de México e as coreografías do ballet folclórico chileno de Angol. Como queda claro, un amplo abano de actividades nos que a música e o baile son os protagonistas e que non van deixar a ningún veciño ou veciña sen botar nos bailes. E onte mesmo pechabas ese parque activo que temos durante toda a semana para os nenos e nenas, que van seguir tendo o seu protagonismo no programa das festas. Onte á tarde a Casa do Peso se convertía por último día no escenario da ilusión infantil da manda clausura dunha nova edición de Parque Activo, impulsado dende a Biblioteca Rivera Rouco o abeiro dos seus libros no parque para dinamizar a lectura entre os máis novos. O peche perfecto para esta lonxeva iniciativa chegaba da man dunha concorrida sesión de teatro que congregou a moitos pequenos e pequenas xunto coas súas familias nun ambiente do máis festivo e participativo. Así, a compañía teatral O Cubo foi a encargada de protagonizar este deica o ano que ven da man da súa última proposta, de Vila Triste a Vila Alegre. Unha función que mestura os monicreques cos actores de carne e oso e que se ambienta nas aforas de Vila Triste, unha aldea que ten un lago do que xorde unha misteriosa néboa que contaxa tristura a todo aquel que se atope nos seus arredores, pero que ao mesmo tempo garda un segredo, unhas augas que dotan de superpoderes a todo aquel que as beba. ¿Sí o no? Sí. Claro que sí, porque ides flipar. É que a primeira super personaxe que vos imos presentar chamase O, co seu super relax absoluto. Ele é capaz de deixarte relaxada en cuestión de segundos. Así que fortísimo ese aplauso para O. Hola, podes facernos unha demostración do teu superpoder? Pois claro! Super relax absoluto! Listo! Ai, a presentación! Chega o turno dunha superheroína. O seu superpoder é despertar o espírito de loita contra calquera causa que nos oprima. Fortísimo ese aplauso para Cacharela! Ei, que pasa esa peña? Manifesta acción! Lume, peña! Lume! Manifestación contra a opresión! O texto de Roi Vidal Ponte, a dirección de Xufía Espiñeira, Roberto Casal e a interpretación do propio Casal xunto coa actriz Uxía Algarra enfeitizou a grandes e pequenos que non levantaron o cu do seu asento ata que descubriron o desenlace desta historia de superheroes e malvados, ateigada de cores, de música e, sobre todo, dunha lección imprescindible. O importante é que traballar en equipo e aprender a convivir á marxe das nosas diferenzas. Fortísimo ese aplauso para Super Papi! Hey! Xa está aquí, xa chegou Super Papi para axudarvos a todas, todos e todes vos, porque Super Papi é axudador, Super Papi é cuidador, Super Papi está aquí para o que precisedes, porque Super Papi... Super Papi!
Que estamos desexando ver o teu superpoder, sí. Oh, por suposto. Pois veña, Podrías axudarme aquí. Oh, sí, Sí. sí, por suposto. Moitas gracias. Un toque, sí. Eu vou intentar non tocar tan moi, vale? Claro. Veña, a ver, más para aí, sí. A ver. Aí, así. Así. Así, perdón. Así, Xa. así, vale. Agora sí. Pa! Que sacou a nena que todos levamos dentro ou non? Superpoderes! O importante é que non haxa víctimas. Morreu. Morreu? Pero sin do outro día. Malia que Parque Activo se despedía onte, agora durante a fin de semana chegan as concorridas atraccións, as barracas e os distintos postos, dos que de seguro van desfrutar os máis pequenos, e os que se sumará xa o mércores que ven outro clásico da programación municipal das festas, o Parque Infantil de Verán. Así as cousas, dende as 4:30 da tarde, a Avenida da Coruña se transformará durante unhas horas nun parque de atraccións, da man de hinchables para todas as idades e gustos, tanto terrestres como acuáticos. Todas elas serán de carácter totalmente gratuito e como colofón e para combatir a calor, a xornada rematará cunha refrescante e divertida festa da escuma. E simbiose entre festas e fútbol, porque volvía a cadrar que coas festas teníamos unha cita importante futbolística, todo mundial, no que a selección española vai estar na final, así que no propio campo da festa, na Praza do Carme, no propio palco da festa, teremos a posibilidade de seguir esa final do mundial. As Pontes tamén se vestirá de vermello este domingo para respaldar a selección española na final do Mundial de Fútbol dos Estados Unidos. E que para desfrutar na compañía dos seus veciños e veciñas, o aire libre e cun ambiente do máis festivo deste acontecemento deportivo histórico, a Concellería de Cultura apostou por emitir en pantalla xigante o encontro que medirá a selección de Luis de la Fuente co combinado capitaneado por Leo Messi. Así as cousas, vais a aproveitar a gran pantalla da Orquestra París de Noia, que actuará o domingo na Verbena do Carme, para emitir a final do Mundial e que dará comezo ás 9 da noite. Iso sí, a festa botará a andar algo antes, ás 8, tal e como xa anunciaron dende o departamento que dirixe Luna Tenreiro, coa fin de que veciños e visitantes xa vayan entrando no ambiente deportivo da previa do partido. Con respecto á verbena, malia que o programa de festexos anuncia o seu inicio para as 10:30, este vai se retrasar ata que remate o encontro. E no caso de que España acade o título mundial de fútbol, a música dos satélites, responsables de iniciar esta actividade, vai se retrasar ata que España levante o seu trofeo. Continúa a campaña de entrega de composteiros, aínda tiñamos unha esta semana, volvemos a ter outra a vindeira semana e imos dando conta de como marcha esa campaña. O Programa Municipal de Compostaxe Doméstica As Pontes Camiño Sostible vai retomar a súa actividade tras as festas da Fraga. Así as cousas, o vindeiro xoves 30, o local social das Campeiras acollerá unha xornada de reparto de composteiros domésticos entre os fogares que decidiron sumarse esta iniciativa medioambiental de gran importancia para a comunidade. Con esta nova entrega de composteiros, que se vai acompañar dunha breve explicación teórico-práctica, o Executivo local quere seguir traballando na reducción dos refugallos en orixe, facilitando aos veciños e veciñas as ferramentas e a formación necesarias para transformar dun xeito do máis sinxelo os seus restos orgánicos en abono natural para as súas hortas e xardíns. A convocatoria está prevista para o todo serán, como apuntábamos no local social da Rúa Cobelos, e na mesma participarán todas aquelas persoas xa anotadas nesta iniciativa. Asemade, para aqueles e aquelas que desexen sumarse a esta campaña ou coñecer máis polo miúdo en que consisten iniciativas como a do colector marrón e esta dos composteiros domésticos, poden acceder á web ocaminosostible.gal. E mentres hai que seguir cumprindo coas obrigas tributarias, está o cobro as taxas de auga e de lixo e tamén, despois de tanto tempo sen chover, hai que seguir unhas recomendacións porque poden vir tempos peores para a disponibilidade de auga. Dende o mércores da vindeira semana xa será posible facer efectivo o pagamento das taxas do lixo, auga e canon da Xunta de Galicia correspondentes ao segundo trimestre deste exercizo. O Concello emitiu un total de 24.486 liquidacións, entre todas esas taxas que se deberán aboar ata o 22 de setembro como data límite nas oficinas de Viacua da Avenida de Ortigueira número 21 entre as 9 e as 11 da mañá ou ben mediante domiciliación bancaria.
Como é habitual, no caso de que estes recibos non se aboen no prazo de pagamento voluntario, a débeda resultante vaise exixir mediante o procedemento de prema. A semana, aproveitando o inicio do pago desta taxa, dende o Executivo local tamén iniciaron en redes unha campaña de concienciación para que a veciñanza faga un uso responsable e eficiente dos recursos hídricos durante os meses de calor. De feito, apostaron por total de 6 recomendacións para aforrar a auga, como uso de sistemas de rego de xeito moderado e, en especial, facelo durante as horas de menor calor. Facer un uso puntual das mangueiras nas tarefas de limpeza. Pechar a billa cando non sexa necesario. Revisar e reparar as pequenas fugas que se resistren no fogar. Usar o lavalouzas e a lavadora a carga completa. E no caso de ter que encher unha piscina, facelo de xeito gradual e sempre en coordinación coa empresa concesionaria do servizo de abastecemento para evitar sobrecargas na rede. Este día falábamos dun peche da Asociación e Defensa do Patrimonio. Onte remataba ese peche logo dun acordo, logo dunha negociación co propio Concello como intermediario. Un grupo de representantes da Asociación pola Defensa do Patrimonio Industrial das Pontes mantivo esta semana un peche no Concello para reclamar o cumprimento dos acordos institucionais en relación á conservación de elementos da antiga central térmica de Endesa e tamén para exixir a paralización do proceso de demolición de parte das instalacións. O peche, carén como mércores, estás a desenvolver en quendas para que sempre se conte cun integrante do colectivo ante a pancarta que estaba ubicada na varanda de acceso á Casa do Concello. A semana de onte á tarde, varios membros da asociación se reuniron co alcalde das Pontes coa fin de abordar as súas demandas. Durante o encontro, Valentín González Formoso transmitiulle os detalles da súa recente conversa co conselleiro de Cultura, José López Campos, quen confirmou que a declaración da cheminea como ben de interese cultural avanza de xeito favorable e prevese que sexa unha realidade próximamente. Males actuais compromisos de axenda na Dirección Xeral de Patrimonio, está previsto que denantes do vindeiro día 30 teña lugar unha xuntanza de traballo entre todas as partes, un encontro que terá lugar en Santiago e no que tamén estará presente o alcalde Pontes. Ao longo do encontro de onte, dende a asociación tamén demandaron a necesidade de conservar unha das 4 torres de refrigeración que está previsto que Endesa derrobe o vindeiro día 30. González Formoso tamén acolleu de xeito positivo a proposta de convocar canto antes a comisión mixta, coa presenza de Endesa, as administracións e a asociación, comprometéndose a axilizar a súa posta en marcha. Ante estes compromisos, dende a asociación acordábase levantar provisionalmente o peche como xesto de boa vontade, á espera de que se materialice a xunta de traballo. Iso sí, isto é unha decisión temporal, xa que a propia asociación marcaba o 29 de xullo como data límite para celebrar estes encontros de traballo, xa que de non concretarse formalmente este encontro antes de que expire o prazo, retomaránse de inmediato o peche e as medidas de presión que se consideren oportunas en defensa do patrimonio. Finalmente, a asociación agradecía o apoio da cidadanía a estas xornadas de loita e comprometíase a seguir traballando polo futuro e pola memoria histórica das Pontes. Foi todo por este venres, foi todo por esta semana. O luns é festivo local, xa que logo non volemos ata o martes. Tócanos, como a todos vos, disfrutar das festas. No noso caso, traballando para contárvolas a partir do mércores. Pero tempo haberá, evidentemente, tamén para os Oslaz. Grazas a todos e a todas. Hoxe, como cada ano, boas festas e como cada día, boa noite e bo descanso.